empezar coa filosofía española do século XX con José Ortega y Gasset, un pensador vitalista moi enraizado na primeira mitad do século na historia de España. Vamos a centrarnos sobre todo no seu raciovitalismo e no seu concepto de razón vital, que é a clave da súa filosofía. Se en algún autor é imprescindible dar a coñecer para comentar un texto dos que vos pode caer a súa vida e o contexto histórico é no caso de Ortega, principalmente porque el mesmo defendeu no corazón da súa filosofía que a biografía de cada ser humano e a historia na que lle tocaba vivir era esencial, era un dos conceptos radicais do seu planteamento. Entón, tedes que incluir sempre alguna gran mención, algún dato relacionado co finais do século XIX en España e ata a dictadura franquista. Viviu cando era moi xoven, naceu a finais do século XIX en Madrid, ainda que estuda en Málaga primeiro e despois no País Vasco para volver finalmente a Madrid, a Universidade que hoxe en día é a Complutense, onde vai a estudiar filosofía e psicología e outras disciplinas de humanidades. Por tanto, vive o bipartidismo de alternancia que tivemos en finais do século XIX coa monarquía de Alfonso XIII. Vive tamén a perda das colonias de España, xusto cando empezou na universidade, a Primeira Guerra Mundial e a dictadura de Primo de Rivera van a ser o momento no que el empeza a estudiar na Universidade de Madrid. En 1909 consigue a cátedra de Psicología Lóxica e Ética na Escola Superior de Magisterio de Madrid, na Complutense, que sería hoxe en día, e un ano despois a cátedra de Metafísica, fundando unha escola universitaria que se chama Escola de Madrid. Ao redor del, nas tertulias nas que participa, con un montón de pensadores que serán o sermen da filosofía española durante todo o século XX. Zubiri, María Zambrano, Gauss, Javier Marías e moitos outros. Logo ven a Segunda Guerra Mundial e a Guerra Civil Española. El, durante a República, foi diputado, por lo tanto, cando se produce o golpe de Estado de Franco, ten que exiliarse, vai a pasar por Francia, Bélxica, Argentina e Portugal, para finalmente, dende Portugal, en 1945, en plena dictadura franquista, fundar un Instituto de Humanidades, entrando e saindo do país, pero residindo formalmente en Lisboa, en Portugal. E aí, nese Instituto de Humanidades, vai a retomar a súa docencia. Vai a morrer en 1955 en Madrid e, bueno, a nivel biográfico, sinalar que toda a súa familia e el mesmo participaron durante todo a primeira mitad do século XX en xornalismo. Participou no que sería un dos periódicos máis importantes daquela época, o Sol. Fundou a revista de Occidente, onde se publicaron todas as obras ou artigos dos grandes pensadores de Europa e de todo o mundo, vertíndoas, traducíndoas ao español e difundindo moito do seu pensamento. A nivel bibliográfico, tedes aquí unha lista dos textos fundamentais da súa filosofía. Quizáis o máis coñecido sería o tema do noso tempo, de 1923, e a rebelión das masas, de 1929, pero quizáis máis interesante para o nivel de segundo bacharelato sea un artigo pequeno, unha obriña pequena que se titula que era a filosofía, que basicamente vamos a seguir no desenvolvemento do seu pensamento. Ortega y Gasset estudia na Alemania nos anos principios do século XX, formándose na gran tradición neocantista alemana e vai a participar, vai a beber desta tradición, pero o século XX a nivel filosófico está cheo de escolas distintas. Aquí tedes moitas das que influíron no seu pensamento. Temos o vitalismo, que é a propia filosofía de Ortega, vitalista, pero Bergson, Nietzsche centran a súa filosofía na vida como centro. Relacionado con este, aunque unha concepción un poquinho distinta, serían os existencialismos. Heidegger, Sartre defenden, aunque un tópico, pero para contextualizar a filosofía de Ortega podría valernos, que a existencia, é dicir, a vida concreta, é moito máis importante que a esencia para explicar as cousas. A nivel español, o krausismo, coa liberdade democrática e a defensa da educación e unha institución libre de enseñanza, vai estar tamén dentro do planteamento no que se forma a filosofía orteguiana. O historicismo, moi relacionado co vitalismo de Dilthey, vai a defender a biografía humana, os seres humanos como seres históricos sometidos ao cambio e a evolución do entorno.
Tamén a fenomenoloxía de Husserl, que vai a defender que as ciencias humanas teñen que centrarse no fenómeno, unha metodoloxía que vai ser moi influente no seu pensamento. Todas estas corrientes están na atmósfera, no contexto cultural e filosófico no que vive Ortega. O positivismo e o neopositivismo que el se vai a poñer, pero tamén os neomarxismos e os marxismos críticos da Escola de Frankfurt, opostos ás corrientes marxistas clásicas e moi críticos cos marxismos chamados reais. Horkheimer, Marcuse ou Adorno serían exemplos de pensadores desta corrente. Todo este contexto é no que a filosofía orteguiana bebe e tamén na que vai a influir. O castelán que utiliza Ortega é rico e é como se vai escribindo a súa maneira de definir os problemas filosóficos como se foran estas monecas rusas nas que vas abrindo e encontrando novas cosas, pero sempre dándolle voltas a unha mesma palabra. Vamos a seguir máis ou menos ese planteamento. O problema radical da filosofía para Ortega é entender que é a vida humana. A radicalidade, e esta palabra radical, é moi importante no seu planteamento, é entender que na filosofía anterior non se centrou a reflexión humana no concepto de vida humana. El di que eso foi un error e que necesitamos entender que é exactamente esa vida humana como específica. Porque non fora entendida, fora tachada de irracional, de ininteligible na maior parte das filosofías e non se entrar realmente a comprender o que quere decir a especificidade do ser humano. Ele o que quere na súa filosofía é desvelar esa radicalidade do ser humano e para ele vai entrar en explicar a racionalidade, pero a racionalidade Ortega vai entender unha racionalidade enraizada na historia, unha racionalidade que devén non transcurrir dos acontecimentos, no devenir histórico. Por lo tanto, el, con esas dúas ideas, o vitalismo como esencia, un vitalismo que entende a vida como historia, como desenvolvemento, vai a decir, vai a defender que é necesario darlle voltas a esta concepción e crear novos conceptos que nos acerquen á radicalidade histórica do ser humano. Neste sentido, a vida humana é un facer, un que facer, porque os seres humanos somos proxecto, necesitamos imaginar por onde temos que camiñar, temos que pensar, imaginar con forza que é o que queremos facer das nosas vidas. E a vida é un risco que temos que tomar, ese proxecto é unha aposta que facemos por un futuro. Pero, ollo, Ortega non entende a imaginación como algo utópico, como algo non centrado no momento. Ortega vai dicir, e esta é unha das tesis fundamentais da súa filosofía, que esa radicalidade da vida humana é porque o ser humano é un eu, unha conciencia dentro dun mundo. A frase máis famosa de Ortega é esa que di: eu son eu, conciencia, e a miña circunstancia, son un mundo. E esa tensión, porque a palabra fundamental é tanto o eu como o mundo, como a circunstancia, esa tensión entre mundo e entre eu, conciencia, é a que fai que cada un de nós teña que elegir un proxecto, comprender o mundo no que vive e enfrentarse a él, comprendelo e imaginar algo do que radicalmente queremos ser. Porque a vida humana é libre elección dentro das circunstancias, dentro do mundo que nos tocou vivir. E só comprendendo esa circunstancia, só vivindo esa tensión, imaginando un proxecto, poderemos radicalmente ser seres humanos, ser seres libres, ser seres dentro da nosa biografía, o concepto de biografía é moi importante tamén na súa filosofía, e poder pensarnos un proxecto no que o vivamos imbuídos no mundo, metidos no mundo, comprendendo ese mundo, pero en radical elección, en diferencia e diferente a todo o resto dos humanos que nos rodean. Só entón seremos un proxecto libre dentro da circunstancia na que vivimos en tensión, en loita con ela, pero seremos un eu que se comprende a sí mesmo dentro do mundo no que vive. Seremos realidade vital, racional e completamente libre. A radicalidade do ser humano está en comprender o mundo que lle rodea, a circunstancia, comprenderse a sí mesmo e ser auténticos. Outro concepto esencial da filosofía de Ortega é a autenticidade. Que quere dicir con eso? A vida humana é un que facer. É un que facer, un poñernos un proxecto que nos, de algún xeito, se corresponda co que realmente comprendimos que somos en relación co noso mundo. E ese proxecto é intransferible, é único, é de cada individuo. A vida humana é, por tanto, un elexir constantemente ese proxecto como propio, porque se non o facemos e non nos chegamos a comprender como nós mesmos somos no mundo que nos rodea,
seremos unha realidade inauténtica, seremos un ser radical que perdeu a oportunidade de ser o que lle corresponde ser. Por lo tanto, a realidade da filosofía, a realidade radical da filosofía é a comprensión desa vida humana como un ser racional que ten que vivir con autenticidade o proxecto, con imaginación que lesiu, porque se non o conseguimos, non seremos o que realmente somos. Esa radicalidade, esa necesidade de vivir o que somos, comprendendo o que somos, é o que Ortega chama a razón vital. A realidade radical da vida humana é esa razón vital que cada un de nós temos que ser. É difícil, porque a maior parte de nós vivimos esa radicalidade sin darnos conta, precisamente porque é algo tan esencial, é transparente, é moi difícil de ver. Por eso, a filosofía de Ortega o que pretende ser o que pretende darnos unhas ferramentas para comprender esa radicalidade da vida, esa radicalidade que necesita ser enraizada na vitalidade, con imaginación, co proxecto, coa autenticidade da que falábamos. Pero non é un proxecto fácil, é un proxecto no que temos que loitar constantemente para entendernos no que somos. Esa razón vital é a ferramenta fundamental, que vamos a ver está unida ao que ele chama o perspectivismo. Ortega entende por perspectivismo o feito de que cada un de nós ten unha perspectiva sobre o mundo completamente individual e única e exclusiva de si mesmo. Cada un de nós ten unha visión sobre o mundo que é intransferible, de tal xeito que se estiveramos nun mesmo val, observando cada un de nós, cada persona, a mesma realidade, cada un de nós teria unha perspectiva distinta sobre o mesmo val. Tes aí un exemplo no dibuixo que está na presentación de como dende dous puntos de vista o que se ve é algo completamente distinto. Con esta teoría, o perspectivismo, que tamén podemos encontrar en Nietzsche, o que Ortega y Gasset está criticando son tanto o dogmatismo, que afirmaba que de algún xeito existe unha verdade atemporal e que non cambia, pero tamén o escepticismo, que afirmaba que non existía realmente unha verdade que puderamos encontrar. Ante a dúbida, o escepticismo plantea que non hai unha verdade. O que Ortega defende é que hai tantas verdades como seres humanos existen e que teñen que loitar, e precisamente nesa radicalidade da loita racional de cada un deles por encontrar o camiño, por encontrar o seu proxecto, estaría interesante para Ortega, porque cada un de nós ofrece perspectivas distintas. Non existe unha verdade única, sino que existen tantas como seres humanos. E aí, ese é o corazón do perspectivismo orteguiano. Por lo tanto, e resumindo a filosofía e as ferramentas da filosofía orteguiana, vivir, para Ortega, é estar no mundo. Vivir é unirse a ese mundo, a esa circunstancia na que vivimos, comprendela. Pero nesa comprensión, a vida ten que ser un que facer que significa que cada un de nós ten que ter un proxecto. Temos que vivir, por lo tanto, a vida con anticipación, cunha proxección do que vai suceder no futuro, porque se non eleximos libremente nesa proxección, nese que facer, non estaremos sendo responsables e, por lo tanto, non seremos auténticos. A vida é razón vital, que nega o que en filosofía se chama o solipsismo, el estar encerrado dentro dun mesmo, porque temos que comunicarnos cos demais, aunque teñan perspectivas distintas, a razón vital, ao comprenderse como razón histórica, como razón na circunstancia, comparte coas perspectivas dos seres que cohabitan con nós, que viven nun co-mundo con nós. A razón vital, polo tanto, non nega o dogmatismo, nega o escepticismo, pero tamén nega o solipsismo, é dicir, que vivamos encerrados dentro da nosa perspectiva, porque é unha razón histórica que comparte, cohabita cos que o rodean. Por lo tanto, a filosofía de Ortega é unha afirmación vitalista, con ferramentas propostas para comprendernos na circunstancia na que vivimos, e unha afirmación da vida, moi enraizada en todos os plantexamentos da filosofía do século XX no contexto histórico da España que lle tocou vivir. Unha España moi complicada. Frente a esa complicación, Ortega nos chamaba a responsabilidade vital de vivir con racionalidade o que nos toca vivir. A súa aposta foi pola reflexión, pola filosofía, pola vitalidade. Temos a sorte de contar con algunhas grabacións da voz do propio Ortega falando. Volvo a expoñer neste vídeo un fragmento que relata unha pequena reflexión de Ortega sobre a situación humana e a radicalidade da vida. Y la verdad de la vida es decir
La vida auténtica de cada cual consistirá en hacer lo que hay que hacer y evitar el hacer cualquiera cosa. Para mí un hombre vale en la medida que la serie de sus actos sea necesaria y no caprichosa, pero con ello estriba la dificultad del acierto. Se nos suele presentar como necesario un repertorio de acciones que ya otros han ejecutado y nos llega bajo la aureola de una u otra consagración. Esto nos incita a ser infieles con nuestro auténtico quehacer, que es siempre irreductible al de los demás. La vida verdadera es inexorablemente invención. Tenemos que inventarnos nuestra propia existencia y a la vez este invento no puede ser caprichoso. El vocablo inventar recobra aquí su intención etimológica de hallar. Tenemos que hallar, que descubrir la trayectoria necesaria de nuestra vida, que sólo entonces será la verdaderamente nuestra, y no de otro o de nadie como lo es la del frívolo. ¿Cómo se resuelve tan difícil problema? Para mí no ha cabido nunca duda alguna sobre ello. Nos encontramos como un poeta a quien se da un pie forzado. Este pie forzado es la circunstancia. Se vive siempre en una circunstancia, única e ineludible. Ella es quien nos marca con un ideal perfil lo que hay que hacer. Esto he procurado yo en mi labor. He aceptado la circunstancia de mi nación y de mi tiempo. España padecía y padece un déficit de orden intelectual. Había perdido la destreza en el manejo de los conceptos, que son, ni más ni menos, los instrumentos con que andamos entre las cosas. Era preciso enseñarla a enfrentarse con la realidad y transmutar esta en pensamiento, con la menor pérdida posible. Se trata, pues, de algo más amplio que la ciencia. La ciencia es sólo una manifestación entre muchas de la capacidad humana para reaccionar intelectualmente ante lo real. Ahora bien, este ensayo de aprendizaje intelectual había que hacerlo allí donde estaba el español, en la charla amistosa, en el periódico, en la conferencia, y era preciso atraerle hacia la exactitud de la idea con la gracia del giro. En España, para persuadir, es menester antes seducir. Ortega y Gasset foi un filósofo español traducido a moitas das linguas europeas na súa propia vida, moi coñecido e moi difundido e coñecido a nivel mundial a súa filosofía. Quizás a frase que mellor describe o seu pensamento é iso de penso, eu son, eu e a miña circunstancia. O que ven a decir Ortega con isto é que temos que aceptar o mundo no que vivimos coa racionalidade vital que ele nos propón. Espero que vos resultara de axuda para comprender a súa filosofía.